hoxe celebramos que a victoria de Deus está máis cerca que nunca. As tropas do xeneral Franco acaban de gañar unha batalla fundamental no río Ebro. Unha victoria de Deus, porque é Deus o que guía a historia, igual que o muiñeiro goberna nas correntes dos ríos. É Deus que enloita contra o pecado, e o peor pecado que España tivo foi o pecado da historia. Esa estirpe de maldade que arrastra os máis débiles pola lama das revolucións e das utopías sociais disparatadas. Contra ese pecado da historia que é a república, loita Deus. A victoria definitiva traerá o reino de Deus á terra, encarnándose na católica España e na insurrección de Franco. Esa victoria